Ademais, este espacio que temos, pois gustaríanos que, bueno, que este sempre aberto, que sexa unha porta para todo o mundo que entre e que descubra, ou a ver se lle podemos, máis que axudarlles a descubrir, pois facilitarlle, non sei, a fascinación por estes manequiños. O espacio que temos é reducido, nós temos moitas cousas guardadas en maletas, en estantería, no garaxe, no local que temos en outro lado. Moita xente quere traer máis pezas para aquí e tamén estamos pendentes de ter un sitio asegurado para elas. E aquí temos expostas a unhas cousas que ás veces variamos, agora variamos un pouco menos, antes íamos renovando un pouco o que enseñábamos, agora temos un pouco parado tamén a expensas de si topamos mellor espacio e mellores condicións. Estamos facendo unha colección de libros sobre a marioneta. Neste momento temos catalogados máis de 2000 obxectos, bueno, libros, carteles, folletos de compañías. Este catálogo logo témolo colgado na rede, para facer da nosa página web, temos un enlace o que é o catálogo Meiga da Xunta de Galicia, o proxecto Meiga. Todo o que temos catalogado é accesible. Procuramos ter sempre os folletos de todas as compañías de Galicia que van producindo espectáculos, pois ímonos tamén arquivando para ter unha base aí importante. Isto fixen outro día para contar un conto sobre Ferreiro, pero está basado nun xoguete tradicional, en un xoguete de péndulo que hai por todas partes, por todo o mundo, en distintas versións. O máis conocido aquí son as galiñas estas portuguesas. Unha marioneta india que ten a particularidade que é a princesa e o príncipe veñen xuntos. Estes dous obxectos son realmente o traxe máis estos, son obxectos auténticos da época de Barriga Verde, de unha entrada de invitación das que lle daban ao alcalde do pueblo e as autoridades, ao cura e a Guardia Civil. E ese é un traxe auténtico tamén do Teatro Barriga Verde, dos que levaban os títeres. Estes son fotos dos títeres e ese é un dos traxes que levaban.